coello como mascota? No. Eu na aldea tuve coellos. Hombre, no me parece muy adecuado, la verdad. Nin coellos, nin gatos, nin cadelos, nin nada. Non me gusta ter mascotas nos pisos. Conejo na aldea sí que vale para estar. Que opinas de que a xente teña coellos como mascota? Que queres que te diga? Moi normal non me parece. É unha opción máis. Home, pois eso vai no gusto de cada quen. Además que o pelo que soldan, E se che digo que ensucia menos que a un gato? Bueno, pues será, pero non o quero. E o gato tampouco, Lo que necesita el conejo es mucha limpieza. O tema dos esfínteres, eles fan por donde lles parece. Os gatos tampouco son tan limpios como dicen, Non nos podes acostumbrar a ir ali a facer as caquiñas. É un coello, non podes pedirlle moito a un coello porque é un coello. Coellos, non. Non de mascota. Coello solo na pota para comer. Bueno, pois os coellos que se puxeron de moda, hoxe falamos deles no termómetro e incluso temos a un no plató. Que bonito, non, Octavio? Bueno, é bonito, ademais ten un nome fenomenal, porque se chama Richie. Ten un nome así como anglófilo, non? Bueno, moi bonito, pero cantos días ten? Mira, é un coello de raza enana. Ah. Como se consiguen os coellos de raza enana? Pois cruzando coellos que son máis pequeniños, cruzándoos con outros que sean máis pequeniños. O sea, non é que teña poucos días, senón que é así. Claro. Non, pero despois tamén ten 6 meses ahora mismo. 6 meses. Entonces é un coelliño que... Pero é diminuto. É diminuto, é que son pequeniños, son enanos, se chaman coellos enanos. E estos, por suposto, nin contar con que se boten na pota. Estos son para estar de compañía. Por Dios, non cociñalos, non hai para disfrutalos. Porque, a ver, un coelliño na casa dá compañía, Octavio? Dá moitísima compañía, porque ti un coello na casa, date conta que son animais moi intelixentes, animais que corren moito, que xogan moito, que aprenden os nomes deles mesmos. E que é a inteligencia, a capacidade de adaptación, a capacidade de aprendizaxe que teñen eles. Pero estamos vendo aí que non son roedores? No, seguro? Non son roedores. Cos dentiños que ten, o cable do móvil non cho estragan? Estes teñen 4 dentes, 4 incisivos, e os roedores teñen 2, nada máis. Pero, como os roedores, teñen que tamén roer, porque precisamente poden medrar moitísimo se non se está pendente deles de que poidan roer. E como poden roer? Pois poden roer, ao mellor, pois mira, temos aquí uns pauiños aquí, entonces temos que terlle sempre un pauiño, un rascador, algo para que les vayan dentes, como limando. Claro, porque na vida natural, na vida silvestre, estarían pois roendo continuamente cousas. Claro. E isto de que se comunican coas patas que víamos aí? Bueno, isto é fantástico. Ti sabes que cando se enfadan, dan topes así cas patas, e fan un pouquiño, vou facer así, bum, bum. Porque o que queren facer é impresionar, porque son territoriais, son xerárquicos, lles gusta moito ter, digamos, as posicións, cada un ten o seu sitio, hai un macho dominante, hai unha femia que é a que cría e as outras están... Quer dicir, é unha sociedade como a nosa, como unha sociedade humana, pero en coello. Entonces, fan ese tipo de sinais. E fan sinais tamén coas patas, pero tamén fan sinais co fuciño, fan así, para coller un pouquiño, cos bigotes que teñen, para coller un pouquiño de aire, para coller que sexa, pois, olores distintos. E son limpos, así como outro día que falábamos dos gatos, sí, tamén. Máis limpos que os... Mira, xa se empeza por un pouco inquieto, Richie. Non, pero está aquí na gloria. Mira, son máis limpos que un gato e son máis limpos que un can. Porque se ti lles pos un areeiro, non teñas ningunha dúbida de que vai a ir ao areeiro. E ademais, como son boliñas pequeniñas, que xa sabedes que en algunhas cousas, hasta as cousas estas dos monos, se fai o café, bueno, pois estos son unhas cagadiñas pequeniñas, pero que eles teñen que, vou dicir unha cousa que vos vai impactar, teñen que comelas. Porque para o tracto digestivo, eles non poden vomitar nunca. Eles o que teñen que facer é facer unha purga e facer un tracto intestinal. E teñen que comer sempre erva seca, moitísima erva seca, porque senón morren. E teñen que ter auga sempre, auga para que non teñan ningún problema de deshidratación. Así que xa sabes, se teñen un colliño, moita auga, moita erva seca. E logo hai moitas curiosidades dos coellos que creo que me contes. Imos a ver algunha delas agora. Cal é a que máis che chama atención a ti? Das veces xa non la contaches? Como que isto de que se deixan caer?
Mira, se deixan caer por unha razón sinxela, por unha razón neurolóxica. Cando están moi felices, caen para o lado, fan un chimpo, que se chama. Pero cando fan o amor, cando están exaculando, o que fan é dar un chimpo. E, de feito, eso significa que, cando están dando chimpo, exacularon e, por tanto, a moza, pois, queda embarazada. Que te parece? Pero... Quedó tola. Pero, se teñen problemas para que teñen algún predador cerca, teñen medo porque teñen tal, o que se fan é falsos mortos. Ah, sí? Sí, entonces fan así como que... Esa técnica encántame. Sí, é unha técnica que deberíamos de facer todos cando Pois sí, totalmente. Cando nos amola alguén, facémonos os mortos, esa está. Outra curiosidade, as orelliñas. Estas orellas escoitan moitísimo, pero aparte deso son termorreguladoras, é como a calefacción ou como un aire acondicionado. Teñen unhas veas e nesas veas o que fan é, se fai moito frío, as orellas empezanse a quentar e quenta todo o corpo. Se fai moito calor, o que fai é refrixerar a orella, entonces para que el se autorregule no seu... Pois, querido Octavio, como se porán as orellas dos nosos coelliños e de Richie nas seguintes horas? Moitas grazas sempre por ver o termómetro.